O amplísimo calendario de probas náuticas que teñen lugar durante o verán en Galicia, xunto co endurecemento dos requisitos para garantir a máxima seguridade no seu desenvolvemento, levou a Federación Galega de Piragüismo a tecer unha rede de voluntariado profesional. Tras unha primeira sesión en Pontevedra, as xornadas formativas recalarán esta fin de semana en Rianxo. Do que estamos a falar é dun curso formativo que vai acoller Rianxo, única sede na provincia da Coruña que vai acoller este curso, que habilita para que aquelas persoas maiores de idade que teñen, non ten por que ser, pero que a priori teñen interés no ámbito dos deportes náuticos, particularmente no ámbito do piragüismo, pois que poidan participar nas probas deportivas, nos eventos deportivos, como voluntarios a todos os niveis dunha maneira segura e cumprindo co que a normativa vixente obriga, non? Os participantes recibirán formación en materia de salvamento acuático en terra, así como primeiros auxilios, que os habilitará profesionalmente para colaborar nos dispositivos organizativos e de seguridade, contando ademais coa cobertura de gastos de desplazamento e seguros por parte da Federación Galega. O proxecto non nace só para a Federación Galega, senón que é ter unha base sólida de voluntariado que, como ben decía o alcalde, cumprirían a lei que significa cumpren a lei, que estarían neste caso dados de alta, terían os seus seguros, os seus coñecementos e tamén, cando se desplazan a unha competición, pois, tanto as súas dietas como os seus desplazamentos estarían cobertos pola Federación. Esa é a idea, aumentar a nosa seguridade, como ben comentaba hace un rato o presidente Tino, o calendario galego é amplísimo, a veces cambiar a data dunha competición non chegamos e cada vez os requerimentos desa seguridade que antes cubríanos bastante a propia protección civil dos diferentes concellos, pois atopámonos que cada vez está máis nos seus propios areais ou noutros servicios. E para evitar que se paralizase o deporte náutico, o noso, cando digo noso é todo, nos estamos da man da Federación Galega de Vela, da Federación Galega de Remo ou mismo de surf, para poder ter estes voluntarios, este voluntariado. Tralo o curso de Rianxo, desenvolveránse nas próximas semanas outras sesións nas provincias de Ourense e Lugo e, por último, unha xornada en Verducido na que poderán sacar o título de patrón de embarcación.